Isabel, moi días Belén, bos días aos telespectadores da Televisión de Galicia. Belai teñen a oitava bandeira Teresa Herrera, bandeira do Concello da Coruña, cunha temperatura extraordinaria, eu creo que superando os 25 graus, cunha gran expectación aquí na ensenada do Orzán, moitísima xente na praia xa a esta hora, ás 12 do mediodía, e na que estará en xogo unha proba máis da Liga do Noroeste de Traíñas. Aí teñen os preparados para as traíñas preparadas para disputar a primeira quenda. Serán as embarcacións de Coruxo, Náutico de Vigo, Rianxo, Vila de Cangas e Muros. Isabel, lembramos que as traíñas que participan nesta proba veñen da clasificatoria donte. Así, onte participaban 16 traíñas na primeira final. Na clasificatoria para hoxe, as 5 que vemos xa en posicións son as que onte fixeron os 5 piores cronos das 10 finalistas e comenzarán a proba nunha segunda quenda. A farán as 5 favoritas: San Bartolomeu, Amegrove, Tirán, Regatas de Perillo e Ares, que son os 10 clasificados de onte. Quedaron fora desta competición Castropol, Pobla, Cabanas, Chapela e as Xubias, que non conseguiron cada los tempos entre as 10 primeiras clasificacións, uns tempos que oscilaron entre os 21 minutos 22 segundos e os 25 minutos 01 segundos do pior clasificado. Aí temos xa a saída válida, saída neste primeiro longo. Lembren, tradicional regata con 4 longos, 3 ciabogas, en total 3 millas náuticas, 5.656 metros que terán que percorrer. E aquí temos xa as primeiras padexadas destas 5 embarcacións. No lugar de 4, como viña sendo habitual na Liga Galega, son 5 as que comporán cada unha das quendas que consta esta bandeira Teresa Herrera. Imos a repasar, antes de nada, o que é a clasificación xeral da Liga do Noroeste de Traíñas, unha clasificación que encabeza San Bartolomeu de Meira con 120 puntos, seguida polos 116 de Amegrove, os 108 do Clube de Regatas de Perillo, os 103 de Ares e os 103 tamén de Tirán. Estas 5 traíñas serán as que saian na segunda das quendas. Así pois, ese será o momento máis emocionante e veremos se algunha destas 5 que arestora están a participar son que de plantar de cara. Sobre todo na proba de onte vimos tempos moi axustados entre Ares, entre Vila de Cangas e Muros. Imos ver se Vila de Cangas e Muros son capaces de dar a sorpresa e meterse entre eses 5 primeiros postos. San Bartolomeu de Meira é o campeón das dúas últimas edicións, o líder da Liga do Noroeste, é sen dúbida algunha o favorito desta 20ª edición do Trofeo Teresa Herrera e oitava bandeira. Hai que lembrar que nesta edición non se entregará bandeira a ningún gañador, porque ten que gañar 2 edicións consecutivas ou 3 sen ser consecutivas, e o ano pasado levou a bandeira precisamente San Bartolomeu. Aí temos, parece que son o Náutico de Vigo e Vila de Cangas os que tomaron a dianteira. Víamolo sobre todo na imaxe aérea. Aí temos precisamente a traíña de Vila de Cangas. Esa era Vila de Cangas e aquí volvemos ao primeiro término con Coruxo. A verdade é que o día é magnífico. Coruña. E tamén vemos, Isabel, moitísima xente, ademais dos que viñeron a ver a regata, innumerables afeccionados que viñeron a disfrutar da playa, pero tamén aproveitan para ver a proba. A verdade é que si, onte pola tarde era espectacular a cantidad de xente que seguía esta primeira proba da 20ª edición do Trofeo Teresa Herrera. Eran moitos os afeccionados que se achegaron de todas as partes de Galicia. Ademais, hoxe o tempo acompaña e son moitos os bañistas que están a desfrutar desta proba dende a beira do mar. Hai que lembrar que Cangas, que está participando agora e que vai en cabeza, foi o mellor clasificado
de onte destes 5 participantes da primeira quenda. Vila de Cangas, Muros, Coruxo, Náutico de Vigo e Rianxo son as traíñas que están participando nestes momentos. O tempo que fixo Vila de Cangas foi de 5 minutos e 18 segundos na primeira ciaboga, seguido por Muros con 5.23, Coruxo e o Náutico de Vigo igualados con 5.29 e Rianxo con 5 minutos e 41 segundos. Esa pode ser unha boa referencia, aínda que a ben seguro ningunha das 10 tripulacións que hoxe están na final queimaron todas as súas naves. Imos ver se pois esa primeira ciaboga representa unha referencia nos tempos que vayan a cadar. En primeiro término, Coruxo. Aí temos o Náutico de Vigo, esa traíña de cor vermella, Coruxo de cor verde. En primeiro término, achegándose apenas un par de centos de metros para a primeira ciaboga. Aquí será onde vexamos a primeira referencia dos tempos nesta primeira quenda do Trofeo Teresa Herrera. Parece que vai a virar en primeiro lugar Vila Cangas e o Náutico de Vigo. As 4 primeiras inician a manobra moi axustada, un tempo de 4.58, 5 minutos, 5.03 contabilizamos, son por suposto tempos oficiosos para Rianxo, pero as 4 primeiras teremos que ver o que dictaminan os xuíces. Pareceunos ver a Náutico de Vigo no primeiro posto, a Vila de Cangas no segundo, pero a verdade é que diferencias imperceptibles con Coruxo e con Muros. O tempo que contabilizamos nesa primeira virada, lembren, aproximadamente 4 minutos e 58 segundos. No mesmo tempo, Vila de Cangas e o Náutico de Vigo, 4.59 para Coruxo, 5 minutos para Muros e un tempo de 5.03 para Rianxo. Estes son tempos oficiais, pois os tempos oficialnos maior igualdade e sabendo que incluso falábamos. A verdade é que si, Rianxo foi a traíña que máis tempo tardou en facer esta ciaboga, 5 minutos 5 segundos, e logo 4 empates, 4.58 segundos foi o tempo que tardaron en facer a ciaboga Vila de Cangas, Muros, Coruxo e Náutico de Vigo. Sensiblemente máis rápida este primeiro longo, cada xornada de onte, aproximadamente son 20 segundos os que adiantou Vila de Cangas, que foi a máis rápida na xornada de onte. 20 segundos respecto do tempo. Tamén hai que dicir que as condicións do mar de onte, o mar está un pouco máis inspado e que hoxe as condicións do campo de regata son lixeiramente mellores. Maior igualdade imposible nesta primeira ciaboga, dirixíndose as 5 traíñas participantes cara a segundada xa no segundo longo. Destas a mellor clasificada no campeonato na Liga do Noroeste de Traíñas e Vila de Cangas, suma 82 puntos. A verdade é que entre Vila de Cangas, Muros e o Náutico de Vigo están a manter tamén unha loita moi pechada neses primeiros postos da clasificación. Lembren que para o final da Liga do Noroeste de Traíñas quedan 4 probas. Esta bandeira Teresa Herrera que se está a disputar na Coruña, despois a clasificatoria do Campeonato Galego. Lembren, Campeonato Galego a semana próxima en Ferrol. A clasificatoria do sábado servirá para decidir a composición das quendas do domingo, pero a súa vez será clasificatoria para a Liga do Noroeste. A Televisión de Galicia estará o vindeiro domingo nese Campeonato Galego de Ferrol. O día 15, o luns, estaremos en Pontevedra, a bandeira peregrina. Aí recorden que se fará o corte para a participación na bandeira da Concha, outra das referencias nesta Liga do Noroeste. O que chegue primeira esta proba
irá a bandeira da Concha, pero aínda quedará unha proba máis puntuable para esta Liga do Neste. Será a bandeira Concello de Vigo o vindeiro día 28.